Xosé Vila García é unha referencia non só na provincia de Pontevedra, sino en toda Galicia, no Estado, como unha vila que ten feito un proxecto tan transformador. Mellorou sustancialmente a calidade urbana de Vila García e todas estas actuacións, a Praza de Galiza, agora Arzobispo Lago, atafán que as edificacións sexan máis fermosas. Principais inversións que se fixeron estes anos en esta cidade, inversións transformadoras, pois contan con o nome coa Deputación de Pontevedra, podemos falar do albergue de Carril, podemos falar da biblioteca municipal que está en Vila García e podemos falar da Escola Infantil de Vila Xoán. Certamente hai que falar con claridade, está sendo a Deputación de Pontevedra, Europa e os recursos propios do Concello de Vila García quen están facendo as grandes obras transformadoras. Seguiremos traballando en seguir facendo unha cidade como Vila García, unha cidade amable para a xente, para a recuperación do espacio público, para os nosos veciños e veciñas, a xente que veña a visitar.